Bueno, boa tarde a todos. Hoxe vamos a falar un pouco sobre a Grande Pirámide e os desafíos, os enigmas asociados a súa orientação, a súa construção, ao seu simbolismo. En fin, a Grande Pirámide é como chamaba o profesor Libraga, o fundador da Nova Acrópole, dice, é o punto alfa da nosa civilización. E como sabemos que o punto alfa e omega están moito perto, está en pé desde há como mínimo 5.000 anos e según certas tradicións moito máis. E é un marco de referencia completamente monumental, é único. Aínda en pé, e cuánto tempo va a estar en pé, pues ten unha grande solidez. Entón vamos a falar un pouco sobre esta construção, este monumento, e vamos a explicar un pouco o simbolismo da pirámide, as súas medidas, a súa precisão, elementos de orientação, elementos de matemática sagrada e aínda de astronomía tamén. E, bueno, pues vamos a penetrar neste templo, porque non era unha tumba, era un templo. E voy a explicar por qué. O primeiro que hai que facer é explicar a importancia do simbolismo da pirámide. A pirámide é un símbolo geométrico e arquitectónico que se usa para expresar o sagrado prácticamente en todas as civilizacións e o vamos a encontrar en todas as partes do mundo. Há un bello texto da Doctrina Secreta que diz as serpentes se esconden debaixo das pedras triangulares. Estas serpentes son os sabios, os iniciados. E as pedras triangulares se refere a estructuras piramidais. É unha forma de dizer que eles son os constructores e os que usan estas construccións. E vamos a encontrar estructuras piramidais, pues pirámides propiamente ditas, de forma pues como as coñecemos en Egipto, a Grande Pirámide, ou a pirámide romboidal, ou a pirámide de Djeser, ou a de Kefren, Miquelinos, bueno, há unas 70 pirámides en Egipto. Casi todas elas corresponden ás primeras dinastías. Mas vamos a encontrar pirámides en todas partes. Por exemplo, moito perto de Madrid, en Ciudad Real, há unha planicie onde há unhas 15 pirámides que prácticamente ninguén coñece, é chamada a cultura das motas, e que se pensaban que eran simplemente pedras que deixaban os labradores e ten 12 metros de altura, non é pouco, moito íngremes. E até que se escavou unha delas e se descubriu que era a tumba dun rei, dun guerreiro. Entón, há pirámides por todas partes. En Japón, na China, os grandes primeiros emperadores, por exemplo, Xi Huangdi, está enterrado nunha pirámide gigantesca que aínda non se permitiu escavar. É onde se obtiveron os guerreros estos de terracota. E as encontramos en todas partes. En Tiahuanaco, a pirámide de Acapama, en Teotihuacán, a pirámide do Sol e da Lúa. Os propios dólmenes ten formas piramidais. O dolmen máis alto de Europa, que é o que está en Sambujeiro, por exemplo, se ve claramente que é unha estructura piramidal, tende a pirámide. E vamos a encontrar moitos monumentos que tenden a pirámide. O sea, se non son pirámides directamente, tenden a pirámide, como a propia mastaba, ¿no? Que tende a pirámide, aínda que non o sella. O sea que a pirámide foi quizás o símbolo religioso e sagrado máis antigo da humanidade, pelo menos a nivel de unificar unha concepción do sagrado. E por qué? A pirámide foi asociada con o fogo. A propia pirámide en grego, a palabra pirámide é pir, que significa fogo, quizás pela luminosidade con que se veía a distancia, ou tamén pelo seu simbolismo. O fogo representa o fogo porque as fases triangulares da pirámide, geralmente as pirámides son de base cuadrada, geralmente, prácticamente casi todas, as fases triangulares da pirámide evocan o fogo. Platón dicía que o símbolo do fogo é o triángulo.
porque o fogo triangulariza. O sea, o fogo tende a facer figuras triangulares. E o fogo, como é símbolo da presenza de Deus, se estimou que as pirámides era unha forma de representar a presenza de Deus na Terra, na natureza, no ser humano. O propio arquetipo evolutivo que rige o devir humano e a evolución humana se dicía nas escolas mistéricas que estaba asociado á pirámide. O sea, que a forma como a alma humana evolúe sigue, geométricamente, como un diagrama, claro, sigue a forma da pirámide, porque desde as diferentes fases na base, subindo, nos vamos encontrando aos poucos até converger todos nun ponto. E o punto, o piramidón, é aquele que sostén a pirámide. O sea, é o punto de enlace con o seu, con a eternidade, con o infinito, ou con unha pirámide invertida de ideais que, convergendo, é a que permite a pirámide terrestre. En moitos textos se fala da dupla pirámide, a visible e invisible, ou a terrestre e a celeste, que convergirían no cume, precisamente. Entao, estas fases da pirámide, cando son 4, foron asociadas, por exemplo, nas tradicións platónicas, non sei se foi ele directamente ou algún dos seus discípulos ou alguna das correntes neoplatónicas, fala de que o ser humano pode acceder ao sagrado a través da procura do ben, e isto sería unha dimensão mística, ou da procura da beleza, e isto sería unha dimensão artística, non? Sería unha visão artística, ou a procura da verdade, que sería o arquetipo que rige a ciencia, ou a procura da justiza, que estaría asociado con a política, ¿no? Con a procura do justo. E que as persoas ten un arquetipo regente que é o máis importante para eles, aínda que cada arquetipo chama a todos os outros. Mas aún que sería tónico, como na música, ¿no? E que permite, digamos, que quien máis chama e que as almas, en tanto que facen actividades na procura o do verdadeiro, o da beleza, o do justo, o do ben, van se elevando e juntos o poden facer como Estado, como civilización, como un elemento de concordia. Entón, o que representou tamén a pirámide foi a estrutura piramidal da natureza e de toda a humanidade e de todo o que existe. A pirámide sería a pegada do logos na Terra. E a propia natureza en todo asumiría unha conducta piramidal. Cando dicemos piramidal, reférome a estrutura tipo árbore. O sea, árbore e pirámide, neste sentido, son moito semellantes. Vean que nunha árbore, cada ramiño, cada gallo, desde que aparece, ten unha especie como de vontade propia. O sea, está a vontade da árbore, porque pertence á árbore, claro, mas a súa propia, e en certo modo, depende de él a procura da luz, a procura do seu, ¿no? E a actividade combinada da procura de seu de todos os ramiños o que face o crecimento da árbore. Isto é un pouco como o pobo. Esta mañá estaba a reflectir e estábamos a dialogar sobre o simbolismo do pobo como se fose pobo, ¿no? Dícese. Polvo. Obrigado. O simbolismo do polvo como elemento piramidal, como a estrutura piramidal da natureza. En algúns civilizacións, en algunhas, como por exemplo na civilización minoica, se rendía culto ao deus polvo. E isto era así porque o polvo representa o mar, por exemplo, nas súas correntes, na súa capacidade de dar a morte a aquel que non sabe respetar os seus misterios. Tamén era un símbolo do sistema solar, porque evidentemente cando vemos o Sol e os planetas parecen un gigantesco polvo. Era un símbolo do seu entero, o sea, do universo, ¿no? Con todas as súas correntes, con todas os vínculos que se establecen, unha especie como de macroestructura piramidal. Mas o curioso é que no polvo cada brazo ten un cerebro independente. Entón, por eso expresa moito ben o sistema piramidal, porque todos dependen do polvo, da cabeza, mas depois cada brazo pensa por sí mesmo. Está supeditado, está suxeito, ¿no? É como nós que temos tres cerebros, ¿no? O cerebro máis coñecido, temos neuronios de tipos cerebrais no corazao e temos neuronios tamén e non poucos no estómago. O sea, temos como tres mentes ou tres cerebros, un instintivo, que é o estómago, outro
que sería propiamente y puramente humano, e que nos conecta con o noso eu interior, e depois o cerebro, que é o máis importante, claro. Entón, desta maneira, no polvo faz como unha pirámide, tamén unha representación do sistema piramidal da natureza, da vida, do universo, do sistema solar. Geralmente a pirámide foi concebido como o templo perfecto, porque todas as estruturas propias dunha pirámide, o sea, perdón, dun templo, que son a terraza, o sea, o elemento de soporte, a plataforma, as murallas, as paredes, o sea, todo converge nas súas fases triangulares, todo, o sea, todo está sintetizado ao máximo. Bueno, vamos agora a falar da grande pirámide, mas antes, si non quería esquecer isto. Tamén nas tradicións da matemática e geometría sagrada e nas escolas de misterios se ensinaba, e nos, pues, nas nosas aulas trasemos un pouco deste coñecemento, pequenas pinceladas nada máis, se dicía que na xeração dos números e das formas geométricas asociadas a eles, se dicía que aquelo que gesta unha pirámide é unha cruz. O sea, que a cruz, cando gira, unha cruz giratoria, que é símbolo da vontade divina, cando está a interagir na materia, cando unha cruz gira, os brazos desa cruz giratoria, os brazos en ángulo desa cruz giratoria se juntarían nun ponto, de maneira que o corazón oculto da pirámide sería unha cruz giratoria. E desa maneira a pirámide expresa o dinamismo espiritual na materia. É o símbolo da presenza da forza espiritual, da vontade divina, do espírito na materia. A relación espírito-materia, igual que 1 máis 2 é igual a 3, se pensamos que o 1 é o espírito, o 2 é a materia, e o 3 é o triángulo, é o universo, é o cosmos, é o fillo, non? Igual que Osiris más Isis é igual a Horus, ainda que aquí se faz outra relación, además desa. Ben, son un pouco os elementos simbólicos asociados á pirámide. O paso do cuadrado ao punto. O sea, a pirámide permite ir do cuadrado ao punto a través do triángulo. A base é o cuadrado, a fase é o triángulo e o punto é, pues, a raíz espiritual da pirámide. Ben, vamos agora con a grande pirámide, ou con as pirámides en Egipto en geral. As pirámides en Egipto se fixeron durante prácticamente todas nas primeiras dinastías, que a máis de 70 pirámides. Prácticamente todas elas se encontraron ya que os ladróns de túmulos de longa tradición en Egipto pues tiñan prácticamente levado todo valioso. Se pensou que eran tumbas e de facto aínda está esa versión. O caso que, por exemplo, da grande pirámide, que chamamos pirámide de Keops, mas quizás deberíamos chamar grande pirámide, na grande pirámide, que se diz que estaba Keops, o propio Herodoto diz que os restos mortais de Keops non estaban nesa pirámide. Lo especifica claramente, e outro clásico romano tamén. E que tiña un templete, os restos mortais a tumba de Keops estaba nunha pequena, isto de conta Herodoto, nunha pequena illa feito por moito perto entre a pirámide e a esfinge, había unha especie como de pequeno templete e aí estaba pues o túmulo do faraón Keops. Isto nos leva a un misterio, ¿no? Son as pirámides tumbas? Ben, non se encontrou ni un corpo en ni unha das pirámides. Mas non son ni un corpo, sino ni un resto orgánico de corpos en descomposición e de material propio da momificación, claro. E hubo unha grande polémica entre os propios arqueólogos e demais, que porque eles dicían que eran tumbas, mas se encontrou nos anos 54, e creo que chamase o faraón Horus Sef, non me lembro moito ben, mas eu posso procurar ese nome e transmitir esa información. Nos anos 52, 54, 1952 ou 54, se encontrou unha tumba intacta nunha pirámide. E claro, hubo unha grande expectación sobre que sucedería, ¿no? Si encontrarían o corpo. Era a primeira que tiña os selos da escola sacerdotal, igual que en Tutankamón.
O sea, Tutankamón fue o primer túmulo importante, la primera, no vale de Tebas, ¿no? No vale occidental, eh, pues que estaba intacto. O sea, ese fue o grande, o máis increíble encontrar un túmulo intacto. Y de facto ahora cuando vamos ao Museo do Cairo, todo o primeiro andar, todo ele es simplemente o que se encontró en Tutankamón. Entón, bueno, hubo grande espectação, aí estaban pues, todos os, un notario, estaban pues, todas as persoas, imagino que da prensa tamén, e cando abrieron o túmulo, encontraron que non había nada. E non tanto estaba intacto. Quer dizer, o que hizo? Que significa, non? Cual é o sentido de iso? A verdade é que é difícil saber cual é o sentido. Ademais, o caso dos sarcófagos, vamos a chamar sarcófago, pois non temos outro nome agora mismo, en pedra, prácticamente todos eles, e pedras moitas veces extremadamente duras, moitos deles ten un tamaño que non saen pela galería. O sea, non saen pelo laberinto de galerías, o cual leva a pensar, por exemplo, eso sucede tanto con o de Kefren como con o de Keops. O sea, a medida mínima do tamaño a medida mínima do sarcófago non se corresponde con a mínima da galería, por exemplo. En definitiva, en concreto a de Keops, a que chamamos de Keops, da que está na Cámara do Rei, mas non só esa, moitas outras tamén, a única posibilidad é que se teña que construído a pirámide sobre o sarcófago. Porque non se encontra outra solución para dizer como, ou non sei, que se pudiesen desmontarse e montarse as pedras, mas son pedras que soportan tensoes moitas veces de centos ou tensoes de moito máis do que centos de toneladas. Non é cuestión de tirar unha pedriña e depois por, eso non debe ser tan fácil. Entón, isto sucede en moitos monumentos. En moitos monumentos, por exemplo, en Chavín tamén, o lugar máis sagrado de Chavín, de Huántar, no Perú pre-incaico, precisamente ese homen, unha especie como de homen jaguar gigante que está a saudar con a mão direita en alto e que é o deus, ¿no? de Chavín, o tamaño que ten non pode sair pelos laberintos de pedras, é tamén unha pirámide, a pirámide de Chavín. E iso faz pensar aos estudosos que a única maneira é que se tiña construído sobre iso, o sea, eso era previo. Mas eso leva tamén a moitas dificultades e é como se eso fose ese lugar fose o punto inicial, o sea, desde aí surge a pirámide. Mas para a nosa mentalidade occidental é difícil pensar como se pode facer unha construción onde o sarcófago, o elemento principal, ya está lá. ¿Y cómo va a estar? Nada más hay que ir subindo de grado a degrado. Bueno, eso leva moitos problemas. Saber como máis. Desde logo, non sai. E, ademais, o chamado sarcófago de Keops non ten tampa, que esa outra. De madeira, impensable, non? Que a perfección que ten e a pedra durísima de que está feito tivese unha tampa de madeira. Eso non ten ningún sentido. Bueno, ese é outro dos enigmas que presenta a Grande Pirámide. Entón, tumbas, no, posiblemente templos e posiblemente lugares ou centros iniciáticos. Blavatsky, que ten na súa doctrina secreta e especialmente en Isis Sinveu, comenta que a pirámide é unha maqueta do sistema solar. O sea, reproduce en esquema a propia natureza do sistema solar. E aínda ela dis que ten 7 cámaras. É curioso porque na época dela se coñecían 3, ¿no? A Cámara do Rei, a Cámara da Reina e a Cámara do Caos, chamada. E se consideramos cámara a Grande Galería, que ben podría ser chamada cámara, 4. E agora temos moitas pequenas cámaras que non sabemos se contarían, asociadas aos corredores chamados de ventilación, e unha que depois vamos a ver as imaxes, que há poucos anos, estudando a pirámide con muones, o sea, con partículas radiactivas, se consiguió determinar que por cima da Grande Galería habría un grande espazo, e que ese espazo podía corresponderse
a una cámara. De esta manera quizás habría só una o dos más ocultas que no están. Después vamos a ver eso, todo eso en imágenes. Ahora vamos con la parte más filosófica o más explicativa. Un dos enigmas da Grande Pirámide é de quién é, a quién corresponde. Porque existen descripciones de que pertenece ao faraón Keops, claro. Un enigma este faraón también, porque no se encontró ni una estatua de él. Lo único que ha de Keops es una estatueta que está no Museo do Cairo, que tiene un tamaño de unos 4 o 5 centímetros nada más. Creo que en pedra. Muy bonita, eso sí, muy bien feita. Mas no se encontró nada más. Sí, a textos de él, no Nilo a todo un escrisao en una de las rosas donde aparece él haciendo ofrendas, sí, claro, perfecto. Mas, salvo eso, no nada más. Y las únicas referencias que existen a Keops, la propia pirámide, que por cierto la pirámide no tiene jeroglíficos, otro misterio, y los símbolos que aparecen a su aporte principal no se corresponden a ningún jeroglífico. Son símbolos muy extraños, son creo que 5 símbolos. Vamos a encontrar después las cámaras de descarga escritos con un pincel vermelho a toda velocidad, o sea, así feitos casi como un escriba que estuviese a escribir rápidamente. Aparece pues varios varias mensajes donde está o cartucho de Keops, Jufu, ¿no? O faraón Jufu, más ben, es extraño, porque una pirámide con absoluta perfección que tiene, y no iba a tener una inscripción en pedra que estuviese o no en do faraón, no sé. Quizás eso podría ser alguna de las obras de restauración que se fez na época de Keops, que se sabe que se fixeron en varias épocas, en varios momentos de historia se fixeron restauraciones de Grande Pirámide, y quizá nunha delas, pues, os operarios de Keops, pues, dixaron un pouco en homenaxe, ¿no? O escribieron o nome do faraón ao cual servían. É a única explicación, porque un escrito durante moito tempo se pensou ainda que era unha falsificación, e quizás o sella, de Howard Weiss, que era un general que estaba a investigar a Grande Pirámide, e nun momento dado dixe a su colaborador que o dixase sosiño, esteve unha semana sosiño na pirámide, e depois desa semana encontró, curiosamente, encontró eses jeroglifos escritos casi a boa pluma. Y hubo mucha gente que dudó, pensó que era una falsificación, y bueno, ainda que sí, no estaba bien escrito a nivel sintáctico, que era un jeroglífico que era, o que se pensaba que cómo se escribía en la época de Howard Weiss. Bueno, hubo mucha polémica. Eu durante un tiempo seguí esa polémica, mas ya me aborrecí, porque la verdad es que a Grande Pirámide atrae todo, investigadores, filósofos, estudosos y, bueno, también ufólogos. Yera muita desperta imaginación y muchas veces a fantasía. Pensen que un dos grandes estudosos da Grande Pirámide, que fue Piazzi Smith no século XIX, ficou completamente obsesionado con las medidas da Grande Pirámide y llegó a modificar las medidas para que encaixasen nas súas teorías. Foi visto raspando un pouco, raspando a pedra para que encaixase ao milímetro con as medidas que él dicía, y despois de él surgió toda unha secuela, toda unha serie de persoas que seguían un pouco sus libros porque causaron grande expectación no seu tempo, y comenzaron a dizer que a Grande Pirámide era un libro de profecías. Y claro, fixeron a historia do mundo lido nas medidas da Grande Pirámide. Claro, o mundo occidental, o mundo judeo-cristao, más bien siguiendo a Biblia hebrea, o sea, o que estaba era toda a Biblia hebrea na Grande Pirámide, y de aí todos os acontecimientos ate o presente e futuros. Bueno, eso se despertó grandes tonterías, enormes tonterías. Y teve que chegar Petri, que era un arqueólogo, a principios do século final do XIX ou a principios do XX, a por un pouco de orden, mas se pasou toda a súa vida a investigar como arqueólogo e a medir e a remedir e bueno, tamén ficou as súas escritas, en certo modo, foron os grandes clásicos ya sobre as medidas da Grande Pirámide, sobre o seu significado e todo o que se sabía na época, que foi compilado por ele.
Então, a quién pertenece? A Keops. Pues quizás. Es igual que a pirámide de Kefren. ¿A quién pertenece de Kefren? No hay ninguna referencia, no hay jeroglifos no su interior. Además, aperfeiçadas pirámides de Keops y Kefren, que son las dos grandes que aparecen en la provincia de Giza, y después la pequeña de Miquerinos, Menkaurra, son casi como ir más, son gigantes esas dos y están absolutamente paralelas, vamos a ver después esos dados. Bueno, vamos a ver ahora mismo, por si después no da tiempo. Así está, se ve, ¿no? Muy bien. Aquí teño do libro O Enigma das Pirámides de José Álvarez López, que después voy a poner una imagen, por si alguien quiere referencia, que es una obra excelente. Es un libro realmente notable, escrito en los años 70 más o menos, 1970, y faz toda una serie de investigaciones científicas de compilar todo o que há sobre a pirámide, mas todo con una seriedad, una objetividad y una mente abierta al mismo tiempo que es difícil. Bueno, él aquí tras en una tabla que cuando trasladé a Word pues dejó de ser tabla, aparecen simplemente las líneas, as desviaciones con respecto ao norte, o sea, norte, sur, este, oeste, os eixos cardinais de diferentes pirámides. De Soser, pues está una desviación de 3 grados, 0 minutos, 0 segundos. De, bueno, a varias pirámides, Mediums, de Miquerinos, Sajurré, da quinta dinastía, Nefer y Carré, tamén da quinta dinastía, y Nuserré da quinta dinastía, y temos a de Keops, a orientación de Keops, que está desviada do meridiano, está desviado 0 grados, ha desviado 5 minutos, 31 segundos. Eso fue medido en los años 30 por especialistas que fueron especialistas con todo tipo de teodolitos, todos los instrumentos de precisado o de mayor precisado que había en aquella época, en los años 1940 más o menos. Y determinaron estas medidas. Ahora, teóricamente se está desviado 5 minutos, que es muy poco. Pensen que dividimos o ángulo entre 360 grados y cada grado en 60 minutos. Un minuto es muy poco, 5 minutos es muy poco de desviación. Es una más, o que es realmente espantoso, porque no tiene otro nombre, es espantoso comparar las orientaciones de Keops y Kefren. A desviación de Kefren es 0 grados, 5 minutos, 31 segundos. O sea, son absolutamente paralelas. Podemos decir, bueno, cada una de las fue orientada, más cómo cometieron a misma desviación. O sea, cómo se desviaron exactamente o mismo. Esto desafía toda probabilidad. Y un ángulo de un segundo, que no hay ni un segundo, de la máxima precisado que se puede conseguir. O sea, no es un punto. Una estrella, saben que las estrellas nos vemos como pequeñas esferiñas minúsculas, pela nosa capacidad de resolución do ollo, a capacidad óptica. Na realidad las estrellas después se ven a través de los telescopios, se ven como puntos, están tan longe que se ven como puntos. Mas pensen cómo vemos una persona que tiene una vista perfecta o con óculos, ve una estrella como un punto minúsculo. Ven, ese punto minúsculo es un segundo de arco. Digo para que tengan una referencia de esa medida. Pues ahora pensen dos pirámides que están a, no sé, a 1 kilómetro o 1,5 kilómetros de distancia, o más, o 2, y que son absolutamente paralelas. Eso significa que fueron feitas pues con una precisión de un segundo. Es una cosa completamente espantosa, realmente espantoso. Bueno, vamos a voltar. Entonces, o que dicen as tradições, o propio Platón faz insinuações, si no dice directamente, y el propio Herodoto faz insinuações que a grande pirámide sería más antiga, mucho más antiga. Ainda quizás no só a grande pirámide, sino también a pirámide de Kefren, porque son muy semellantes, no quizás tan perfecta a de Kefren, mas son muy semellantes. O que dicen, por ejemplo,
un tal Robert Bauval, que estudou a pirámide desde a perspectiva arqueoastronómica. Ele diz que para que os canais, os corredores de refrigeración, chamados así, sean orientados con unas estrelas específicas e pela medida dos ángulos determina, especialmente do polo norte de aquel momento, que non sería o polo norte noso, porque saben que o eixo da Terra va oscilando, ¿no?, na precesao e aínda na medida do seu propio ángulo. Pues unha especie como de nutasao do ángulo, do eixo. Que se correspondería con o 10.000 antes de Cristo. Há outras tradições que a propia Blavatsky menciona, que tamén non diz directamente ou insinúa, de que sería aínda máis antigo. A verdade é que é difícil saber, porque non temos forma de datar a pirámide. E non há elementos orgánicos, e que existan elementos orgánicos tamén non há ninguna garantía de que sea máis ou menos antiga, e o testimonio de Heródoto sobre a pirámide tamén é moito relativo, porque tamén el diz que esa pirámide foi feita pidiendo diñeiro aos nobres e vendió a súa filla, a súa propia filla, para que tuviese relacións sexuais con todos os nobres e cada un deles pues daba unha pedra, máis ou menos. Unha cosa que é absurda, ¿no? En fin, que Heródoto vivió nunha época en que foi a Egipto casi como unha especie como de jornalista. Entón, foi escribendo pues o que preguntaba aquí e ale a un sacerdote a outro, e tamén os egipcios por veces tiñan moito sentido do humor. Tamén hai que pensar que quizás os egipcios falaban un pouco en alegoría, e outro pues o acreditou que era ao pé da letra ou manteve a alegoría, e o que narrou era unha continuación desa alegoría. Há unha serie de construcións en Egipto que son moito semellantes en cuanto a estructura, que son a Grande Pirámide, o Templo da Esfinge, que Robert Scott, o geólogo, determinou que a erosao está feita por agua de mar, outro misterio, e que debió estar perto do mar, e dá unha antigüedade moito máis grande do que se dá a Esfinge, e que a fase da Esfinge non ten nada que ver con Kefren, eso está máis do que demostrado. O sea, o retrato do rostro da Esfinge non é a faz de Kefren, que teóricamente se supuña que era ele. Entón, o templo da Esfinge había dos, non o templo de Seti I, mas a parte máis antiga, e a Grande Pirámide. Son tres elementos que son estilísticamente ou tipológicamente moito diferentes do resto de Egipto. Entón, quizás sellan máis antigos e foron reutilizados ou foron reactivados ou se voltou a traballar con eles depois de edades intermedias. Pensen que o propio Heródoto fala de máis de 350 faraóns antes de Menes. Aquí están os faraóns divinos, os semidivinos, etc. E que él vio as estatuas deses faraóns no laberinto, que aínda non se encontrou, e que dicía que o laberinto era tan espectacular como a Grande Pirámide. E o laberinto, en principio, aínda que se saiba, non se encontrou. En moitas partes de Egipto, por exemplo, en todo o Egipto Medio, e aínda que aquí estamos a falar só da planicie de Giza, mas no Egipto Medio há laberintos en máis de 7 níveis de profundidade, de alturas de 3 e 4 metros, algúns deles, e que, non sei, que podrían perfectamente conectar os distintos puntos de Egipto. Eso está sin investigar e non creo ni siquiera que se investigue. O traballo que requeriría iso é ciclopeo. Bon, algúns misterios asociados a Grande Pirámide. De quién é o primer grande misterio? Para que tumba? Non se encontrou ningún resto orgánico ni nada que fixese pensar que eso era unha tumba en ninguna das pirámides, de facto. Antigas egipcias, ni siquiera nas pirámides que estaban intactas, como a que ya mencionamos antes. Blavatsky, na Doctrina Secreta e en Isis in Veu, menciona que a Grande Pirámide era usada para a iniciación dos membros da familia real. E que, na realidad, o que chamamos sarcófago de Keops era unha pía bautismal iniciática, o sea, era un lugar onde aquel que ia ser iniciado tiña que entrar e se practicaban determinados elementos mágicos ceremoniais e posiblemente se cubría eso con un tipo de líquido, de aceite ou de... En concreto, cando falamos do punto alfa da nosa civilización,
non é a grande pirámide, é a pila bautismal. O sea, é ese sarcófago que ten propiedades moito extrañas, igual que a propia cámara do rei na cual está. Unha delas é que está a expresar o misterio do duplo cubo. Existían 3 misterios matemáticos na Grecia antiga. Un deles era a duplicación do cubo. Saben que geométricamente non podemos duplicar un cubo. Sí, podemos facer o máis aproximado posible, mas non podemos facer unha construción geométrica que permita duplicar exactamente o cubo. Ten que ver con raíz cúbica de 2. Non pensen que duplicar un cubo é duplicar a aresta, porque se duplicamos a aresta, o volumen do cubo é 8 veces máis grande. Ten que ser en unha proporción de raíz cúbica de 2. Mas eso geométricamente non se pode construir. E esta famosa historia que preguntaron a Platón nunha cidade que tiñan unha peste e foron ao oráculo de Delfos para como podían lutar contra esa peste, e o oráculo dice que tiñan que construir un altar. Os altares eran cúbicos, eran como pedras cúbicas. Os primitivos altares de igreja eran pedras cúbicas tamén. Tiñan que duplicar o volumen do altar. E, bueno, fixeron mal, dice a lenda, ¿no? E fixeron 8 veces máis grande, o sea, duplicaron a aresta e saiu 8 veces máis grande. E ainda preguntaron a Platón cuál era o sentido de eso, e Platón dice que significaba que tiñan que dedicarse máis a elementos mentais, intelectuais, a matemática, o sea, elementos que unan as almas, non aos odios provocados por la política, etcétera, etcétera. E aí ficou o misterio da duplicación do cubo. Ben, curiosamente, a Grande Pirámide está construída de modo que o cubo, non un cubo, mas a medida cúbica, o sea, o paralelepípedo, o volumen do paralelepípedo exterior é exactamente o duplo do interior. Eso non é nada fácil de facer. O sea, que quizás esa lenda que está na Grecia está referida ao misterio da importancia de ese sarcófago no cual as súas medidas son exactamente o duplo. Vamos depois a ver se encontro as imagens, porque aquí hubo unha especie como de catástrofe de imagens. Vamos a ver se consigo reencontrar as imagens. Vamos a ver algúns elementos asociados a isto. Mas outro elemento formidable, interesantísimo da Grande Pirámide e da Cámara do Rei e da propia, vamos a chamar, sarcófago de Keops, é as propiedades acústicas que ten. Há un libro entero sobre isto, de un ingeniero da NASA que escribió, que chegou a conclusións un pouco peregrinas, mas que todo o estudio inicial é moi interesante, e ele diz que toda a pirámide está vibra, saben que todo o que existe vibra, e a vibración se corresponde á súa medida, a su volumen, a súa forma. A vibración da Grande Pirámide diz que é exactamente un Fa da escala de Do. A nota Fa da escala de Do estaba asociada á cor verde. De facto, as 7 cores dispostos como se fosen notas musicais, como fez Walt Disney nun documentario, o verde estaría exactamente na mitad, se correspondería á nota Fa. O rayo verde, o a cor verde e a nota Fa estarían vinculados. O son que se ouve sempre na distancia, por exemplo, o son dos ríos, o murmurio dos ventos, son variacións desa nota Fa. É como se a natureza absorbese todas esas notas, mas deixa pasar, igual que no ceo se deixa pasar a luz azul, porque é máis penetrante, como si absorbese todas as notas, mas aquela que ya non necesita, con lo cual a música que se ouve a distancia é sempre unha variación, ou máis ou menos esa nota Fa. Pois ben, diz que a pirámide vibra en nota Fa, que a sala da Cámara do Rei ten propiedades acústicas extraordinarias, é unha caixa de resonancia completamente, e que vibra tamén en Fa, e que a vibración da pirámide entera en Fa e da Cámara do Rei en Fa se convierte en un resonador armónico. O sea, se pode haber transferencias de energía da Grande Pirámide a Cámara do Rei. E depois o chamado sarcófago de Keops
está afinado perfectamente en un La. O La que estaba asociado a Estrella Venus, curiosamente. O sea, en las antiguas clasificaciones, que no sabemos si son certas o adulteradas, porque esas cosas nunca se dan certas, más se estableció una relación entre la Tierra, Fa, Venus, La. Y que eso permitiría transferencias de energías, bueno, llega a plantear ideas que si se fuese una fusión nuclear a través de un plasma, bueno, pues ya cuando se a esta parte iría un poco locas, más todo estudio previo es un estudio muy interesante y muy serio. O autor se llama Christopher Dunn. Se sabe que se hicieron reformas da Grande Pirámide na época de, creo lembrar que de Ptolomeo, y fue necesario, es como si hubiese habido un terremoto gigante que movió toda a Cámara do Rei, fue movida, fue desplazada toda delantera. Y se produjeron fendas y fue necesario restaurar esas fendas y hicieron esa restauración con yeso. Y los egiptólogos, esto lo comentado Christopher Dunn, los egiptólogos pues rían de cómo van a restaurar fendas, gretas, una pedra con yeso. ¿Qué sentido tiene eso? ¿No? Eso no favorece en nada, no sirve para nada. Y no sirve para nada a nivel de persoes y a nivel de ingeniería mecánica, más a nivel de ingeniería acústica, claro que sirve. Evitas fugas de vibraciones, evitas que deje de ser una caixa perfecta de resonancia. Ben, o sea, ¿cuál é o uso da Grande Pirámide, verdadeiramente? Por que desas salas? Outro. Porque a chamada Sala do Rei, ao non me quedaron os egiptólogos, non se sabe para nada para que era iso, ni se ten que ver con o rei ou non. A chamada Cámara Reina que está debaixo o mesmo, e a chamada Cámara do Caos, outro misterio, esta sobre roxa. Unha gruta, e que posiblemente fose unha gruta primitiva e anterior á construción da Grande Pirámide. O sea que, o para qué, o para quién, no sabemos. O para qué, tenemos algunas referencias. Algunos filósofos islámicos, no século X, XI, XII, escribieron moito sobre as pirámides, claro, escribieron lá, e pegaron tradicións que había e textos que quizás non chegaron a nós, e algúns deles son curiosos. Un deles diz que as pirámides representan na Terra o que as estrelas no céu. E curiosamente, unha das descobertas así, por acaso que fue, de un ingeniero egipcio chamado Robert Bauval, que escribió O Enigma de Orión, cuando establece a relación, vamos a ver depois imagens, se as encontro, entre as tres estrelas do cinturón de Orión, da constelación de Orión, e a orientación exacta, perfecta e aínda a intensidade de brillo relativa con as pirámides, con as tres pirámides da planicie de Giza. O sea, Keops, Kefren e Miquerinos, as chamadas Keops, Kefren e Miserinos. Pois ben, cando el puso sobre o plano o seu reflectido, porque non é igual, é o espello, a imagen no espello. O sea, a distribución das pirámides en Egipto, ou pelo menos en todas as redondezas da planicie de Giza, estaría asociada a estrelas no céu. E curiosamente, algunhas das estrelas non encontrou pirámides, como se fose un plan para desenvolver en un tempo longo que non se terminou por desenvolver, mas encontrou algunhas pirámides que se correspondían exactamente con estrelas nese plano, pondo sobre a Terra o plano con respecto ao que é o plano do céu. Eso tamén é notorio. E a Vía Láctea, neste caso, facía do río Nilo. O sea, o río Nilo era o espello na Terra da Vía Láctea no céu nesta distribución do planisferio. Vamos a ver algúns elementos de precisado, porque outro dos elementos é como construíron eso. Porque non encontramos non encontramos nas representacións, non encontramos quasi referencias de instrumentos e quasi non encontramos instrumentos. O único que temos son instrumentos de albañiles, encontramos algúns, mas de como orientar as pirámides e
y cómo alcanzar a precisado tan enorme que se ten de ninguna manera. A precisado das pirámides ya diz que a orientación de Keops y Kefren é absoluta, é igual, é exactamente igual. Son paralelas exactas. Mas encontramos, por exemplo, un dos elementos máis sorprendentes e que o propio José Álvarez López, no libro de Enigma das Pirámides, el fala de isto, dedica un par de páginas, e as pedras da fase norte da cobertura da Grande Pirámide, que aínda restan, porque prácticamente desapareceron todas, sirvieron para reedificar o Cairo na Edad Media, e unha pena porque cada unha delas é algo realmente sorprendente, mas se fez Petri, o arqueólogo Petri, Friedrich Petri, fez toda unha serie de estudos nestas pedras e se llegó a conclusiones que son completamente espantosas. Voy a ver alguna de ellas. Yo tiré algunos parágrafos, disculpen porque está en español, sobre este libro cuando fala de precisado, y son estas pedras que se hacen a pel da pirámide. La pirámide tendría osos, carne y pel. Una estructura como en degraus de osos, después una especie como de cobertura, que son las pedras que vemos fuera, que a carne, y a que restan sería a pel, que era una caliza mucho más envelecida, que llegaba de Longe, de Tura, esa caliza que es tipo mármore, y que solo restan pues, unos cuantos blocos, que son blocos, son exactamente iguales, esos blocos, son de 16 toneladas de peso, con superficies de até 3 metros cuadrados, y esto es más increíble. Ao longo das súas arestas de casi 2 metros, 1,90 metros, o erro que se comete é de 0,05 milímetros por metro. O sea, o erro nas medidas nese paralelepípedo, nese prisma, é un erro de 0,05 milímetros por metro. Eso está moito máis alén da precisao con a cual nos traballamos quizás até 1920, 1930. E é necesario instrumental ópticos a microscopios, é necesario traballar con instrumentos que vamos, nos non atribuimos aos egipcios, mas ni siquiera nós somos capaces de ter. Además, os blocos están justapostos con una aproximación de 0,05 milímetros, o sea, no hay ar entre ellos, no hay nada de ar, con lo cual fican colados. O sea, si se consigue juntar, se afasta o ar, se afasta y fican colados completamente. Y ainda si hay un elemento de unión que é un yeso que se fragua muy rápidamente, ¿no? Con lo cual no se sabe cómo se pueden por pedras de 16 toneladas nun yeso que fragua en un minuto. O sea, cómo pueden mover 16 toneladas con una precisión de 0,05 milímetros y que fiquen nunha liña, todos nunha liña, pues pensen que era toda aresta da base da Grande Pirámide, nunha liña onde encaixan con unha precisión pues de 0,05 milímetros por metro. O sea, tuvieron que facer todas esas pedras exactamente iguais, e non pudieron ir facendo aos poucos, o sea, tuvieron que estar todas en línea e por unha e depois outra. Entonces, eso va máis alén de la nosa imaginación. Como dice o autor, a tecnología egipcia das primeiras dinastías, o sea, até a quinta dinastía, e especialmente até a terceira e a cuarta, é máxima. E a partir de aí, desde a cuarta dinastía até a morte de Egipto, ya na época romana, o cristá, pues fue decrecendo. O sea, se conseguía traballar, por exemplo, a diorita nas primeiras dinastías. E se conseguían facer cousas na primeira dinastía que depois era ya imposible facer, non conseguían facer. É outro misterio, non? Como unha civilización que nace teóricamente con a primeira dinastía, nace ya con un coñecimento máximo e depois ese coñecimento se va perdendo. Ingeniería, métodos de traballo, métodos de organización. E os propios egipcios no Imperio Medio
dicían que eles non eran capaces ya de ter o coñecimento, a capacidade de asao, a magia que se tiña nas primeiras dinastías. Que ese Egipto, dicían eles, ya morreu, non somos capaces de chegarla. O que se fez naquela época non somos capaces de facer. Bueno, imaginen una construcción de blocos prefabricados de una línea recta de 230 metros de comprimento que presupone un control de ángulos de orden do segundo de erro. O sea, o erro máximo que podían ter para hacer esto era un segundo. Pensen lo que un segundo ha divisado de un ángulo en 60 minutos y un minuto en 60 segundos. Esto es algo completamente espantoso. O sea, una cosa que no hay nada que sea semejante. Él le llama a esta precisado óptica. O sea, cuando hacemos instrumentos de óptica necesitamos ter precisado de centésima de milímetro. Porque claro, necesitamos que converjan los rayos, ¿no?, visuales y además hay que tener mucho cuidado con la temperatura. Requiere ainda conocimiento de temperatura porque las temperaturas varían. Saben que las lentes ópticas de los grandes telescopios tienen que tener una temperatura continua, porque en el momento que una variación térmica, eso produce dilataciones que no van a ser homogéneas, o si van a ser homogéneas más en curva, bueno, eso finalmente provoca problemas en la convergencia de los rayos visuales. Pues ahora imaginen pues cuántos blocos podría haber de cobertura. Creo que habían 25.000 blocos de cobertura. Imaginen 25.000 blocos de cobertura feitos cada uno de ellos como si fuese a lente de un telescopio actual. O sea, con la precisado da lente de un telescopio actual. O sea, se conseguía hacer de forma industrial o que ahora solo podemos hacer de forma artesanal, porque con esa absoluta precisado solo podemos hacer de forma artesanal. Otro misterio. É como na galería, na galería non, na propia Cámara do Rei, a medida da Cámara do Rei dunha parede e de outra, o sea, da parede norte e da parede sur, ten unha diferencia, creo que de 2 milímetros ou 3 milímetros. O sea, como en medio de 14 metros consigues ter una diferencia de 2 milímetros, sabiendo que son blocos de pedra, o que te eleva a una precisión de 0,04 milímetros por metro de erro. O sea, o erro máximo que se podría tener es 0,04 milímetros por metro. Imaginen lo que hizo. Eso no podemos hacer nada semejante. Hay muchas cosas que hacían los egipcios que hoy no podemos hacer. Otra de ellas es los taladros. Se ten estudiado, y esos son las primeras dinastías, os taladros, cómo avanza a punta do taladro, porque se encontraron los rastros ¿cómo se dice? No cilindro, no interior do cilindro, que é como si fuese un tubo que ten 3 pedras, que ahora se faz con diamantes, y se faz girar muy rápidamente esas pedras, y se va pondo agua, ¿no?, para que no aquesa. Y con un apresado de no máis de 50 kilogramos, pues nos rompe o diamante, y tendo moito cuidado que no aquesa o diamante, y un apresado constante, pues se va taladrando a pedra dura, tipo granito. Mas nos analizamos as liñas que ficaron grabadas nos taladros egipcios, nestas construcciones das primeras dinastías, y nos encontramos que o avance do taladro é 150 veces superior ao noso. O sea, que consiguen avanzar, si nos avanzamos 0,05 milímetros en cada volta, ellos avanzaban, pues no sé, 1,5 milímetros en cada volta, y además se ve cómo se avanza en 1 milímetro. ¿Cómo hacían eso? Dice, la única posibilidad, Petri, haciendo un estudio de eso, consultando a todo tipo de expertos, dice, la única posibilidad es que trabajasen con diamantes, que se supone que no tenían diamantes, no ha pensado a eso, además diamantes que tienen que ser continuamente tirados porque se aquecen y son inservibles, o que trabajasen con diamantes y trabajar con un apresado sobre o tubo de 2 toneladas.
Como se pode facer unha presa de 2 toneladas e que os diamantes non quebren? Porque se faz con menos presa precisamente para que non quebren os diamantes. Outro problema, o avance nos taladros. E, además, depois estudan os taladros e encontran óxido de cobre. O sea, como se hubiese feito con cobre. O cobre que é un metal bastante brando. Entón, que facían? Ou é que reblandecían a pedra. É o único opción que podría explicar eso. Sabían algún método para ir reblandecendo a pedra justamente no punto do taladro suficiente como para que o taladro avanzase ese avance en cada unha das voltas. Estas son as pedras da cobertura. Son 1, 2, 3, 4, 5, 6, son 7, 8 blocos nada más. Ahora pensen que había 25.000 blocos como estos, recubriendo toda a pirámide. Esta é a precisa que ten. Eso sería a pel da pirámide. Despois estaría a carne, sí, despois estarían os osos, que é a estrutura, o núcleo da pirámide. Son diferentes tipos de pedra. Aquí aparecen, se ve moito mal, mas aparece unha superposizada as 3 estrelas do cinturón de Orión con as 3 pirámides Keops, Kefren e Meserinos. Pensen que isto debió ser a posteriori, porque a pirámide, se a grande pirámide é moito máis antiga do que as outras, quizás estando ya as dúas, a de Kefren, a chamada de Kefren e Keops, pois os sacerdotes dixeron, vamos a facer un plan onde os Zeus se expresa na Terra e esta va a ser a referencia. Porque Orión era Osiris. Orión representaba a Osiris. Aquí se ve claramente os bloques de rexeio, o revestimento e o que sería o núcleo da pirámide. Este é o autor que mencioné. Este libro é excepcional, está traducido a portugués, só que se editou há moitos anos, há 20 anos, non sei se agora estará accesible. É un libro excepcional, este autor é realmente... Bueno, outro misterio da Grande Pirámide é as barcas que se encontraron. A 3, e se supón que a máis aínda. Son barcas en madeira, nunca foron usadas, apareceron nas margens e paralelas ás arestas da base, e até agora se encontraron 3, mas se pensa que a máis. Son as máis longas de Egipto, estamos a falar de uns 40 metros de longo, sin ningún tipo de unión metálica. As pezas se ensamblan como se fosen un puzzle. E é un pouco o que os egipcios chamaban barcas dos millóns de anos. Se diz que eran usadas pelos sacerdotes para facer viaxes con o duplo etérico ou celeste destas barcas, facer viaxes no espazo. Deus sabe o que significa eso. E se ten encontrado moitas pirámides barcas e moitos templos, ese tipo de barcas funerarias. Só que esta, dicen que as condicións de hidrodinámica, dicen que é simplemente perfecta. É perfecta para navegar no río, non no mar, claro, ou nun lago. O sea, coñecimentos que demostran de ingeniería marítima ou hidrodinámica, se queréis, é simplemente perfecta. Como todo o que está asociado á Grande Pirámide. E non se sabe de cando son. Non se sabe se era construção da época da construção das pirámides ou foron feitas a posteriori. E este é un museo, se van a Egipto, agora é un momento para ir, que non há casi ninguén, se van a Egipto, junto da pirámide, merece a pena realmente visitar o Museo da Barca. É algo realmente excepcional. E así como foi encontrada. Foi encontrada desensamblada, o sea, completamente en partes, todas puestas, y después aquí fue preciso ensamblar las partes y construir. Aquí se ve adetesado por muons, por física cósmica o radiactiva, a través de bombardeo de muons se encontró una sala acá. Ahí hay algo, una sala, no se sabe exactamente el tamaño. Eso fue a no muchos años, a descoberta. Aquí está a cámara do rei, as chamadas
muros de descarga, que no se sabe exactamente o qué, teóricamente para soportar a tensao de todo eso. A cámara do rei, a cámara da reina, con sus conductos de ventilación, teóricamente, mas muchos deles no llegan hasta el final. Y no en tanto, a pirámide está perfectamente ventilada. Imaginen que ahora ya no, más a muchos años pasaban cientos de miles de personas por día. Y no en tanto, a gente, se notaba Oseiro, se notaba, claro, evidentemente. Era horrible, ¿no? Más corría barras, la gente no podría, no se podría, no habría oxígeno, está perfectamente ventilada. Esta es la grande sala, la grande galería, una de las obras arquitectónicas y de ingeniería más prodigiosas de toda la historia de la humanidad. Y esta sería a Cámara do Caos, que está dentro da gruta. E aquí aparece a barca, precisamente, el museo da barca. E esta pirámide que se ve acá é a de Kefren. Ben, outro elemento interesante na grande pirámide, entramos ya un pouco nos elementos de geometría sagrada asociados á pirámide, e os Netzer. Netzer, aquí está. Netzer é este jeroglífico egipcio e representa a Deus. O sea, é o símbolo de Deus, o máis primitivo símbolo de Deus, que debe ser un machado, ¿no? Os egiptólogos no século XIX dicían que un machado, despois, porque há machados que se encontraron e que podemos ver no museo que son exactamente iguais. Mas depois, a partir do século XX, comezaron a dizer que unha bandeira, non sei por qué, cando o machado foi sempre o símbolo de Deus en prácticamente en muitísimas culturas antigas. Desde a Creta até, non sei, o mundo incaico, en muitas. No mundo germánico tamén. O martelo de Thor non era un martelo, era un asado de 2 gumes. Bueno, aquí está asociado masculino e femenino, o jeroglífico é este, é só isto. Esto é importante tamén. Petri encontrou, facendo medidas con instrumental de precisado que non se tiña na época de Piazzi Smith, pero hai que aumentar o tamaño disto. Aquí se ve moito ben, unha fotografía aérea, que na realidad a pirámide ten 8 caras. Porque estas son caras convergentes, o cual ya é simbólico, ¿no? A convergencia das caras, a idea, si representa o universo, o espazo, poderes no cosmos, esta concavidade das caras é como a concavidade en este caso esta concavidade é como a convexidade, ao contrario, mas é a mesma idea das columnas do Partenón, que tamén son ligeramente curvas para converger. E é como se fose unha representación do espazo curvo, non só para corregir a óptica, ¿no? Como se diz das columnas do Partenón, da Acrópole, de Atenas. Entón, aquí se ve moito ben. Isto é unha diferencia moito pequena, pois unha diferencia de 10 centímetros. Mas además, y no puede ser ao acaso, porque sería irregular, y aquí se ve clarísimamente en esta fotografía aérea, y aquí se ven las barcas, esta es la barca, una de ellas. Isto faz que nun día do ano, que quero lembrar que o equinoccio, ainda que encontré un discursao que non pude seguir, non tuve tempo, pois foi hoxe mesmo, sobre si non era exactamente o día do equinoccio e que se tiña feito un mito sobre iso, mas há un día por ano que esa alineación faz que produza no amanecer e no entardecer exacto, o sea, na saída do sol e no pôr do sol, unha sombra que corre por toda a faz, por estas fases, estas dúas. O sea que no fondo a pirámide sería unha estrela, é curioso, se ve como unha estrela. E vean agora o número 8 e importancia enorme do número 8 o da estrela de 8, a estrela poligonal de 8 asociada ao 8, que te ve no mundo islámico, as 8 virtudes, entre os templarios e en muchos outros povos. En Egipto, en concreto, o 8 estaba asociado a Tot. Tot era o señor dos 8. E era a inteligencia, a luz espiritual inteligencia.
Aí son as orientações das diferentes cámaras a diferentes estrelas, ao cinturón de Orión, a cámara do Rei, y la reina. Pensé que la reina Isis está asociada, con lo cual quizás tenía razón que esto está asociado a Isis y este a Osiris. Isis está asociado a Sirio. Normalmente Sirio como estrella, que es la estrella más importante para Egipto, era la estrella de Isis, la estrella de la sabiduría. Isis Sept. Mas por outro lado, esta estrela diseñaba no seu o ollo do deus Anubis, que é o deus Chacal, que protege a Osiris Orión. Y después vamos a ver que esta otra galería está alineada con la Ursa Menor, con esa estrella, y se supone que a outra da Cámara do Rei estaría asociada con a Alfa, a estrela Alfa do Dragón, que é Tuban. Ben, o que dicíamos, estábamos nas ternas pitagóricas. O Netzer, segundo o estudoso e misterioso personaxe Soares de Lubitsch, asociado a Fulcanelli, ele diz que os deuses en Egipto eran representados, os Netzer en concreto, eran representados por ternas pitagóricas. O sea, por una serie de 3 números enteros que están enlazados de teorema de Pitágoras. O sea, que facen un triángulo rectángulo. O sea, a serie de números enteros que facen triángulos rectángulos. Eso en Egipto teve moita importancia. Há un autor, nunha obra que chamase Das mentiras da egiptoloxía, as verdades da grande pirámide, que é un libro curioso, que dis auténticas estupideces no final. Vamos. Mas él era un ingeniero técnico español. Chegou a unas conclusiones curiosas que ninguén tiña examinado, e é que o tamaño das fileiras de pedra da grande pirámide non son todas do mesmo tamaño, van disminuindo. Y disminuyen en 7 blocos, o sea, van disminuyendo gradualmente o volumen, é lógico que sean máis pesados na base e menos pesados no cume, mas van disminuyendo, mas diminúen en 7 blocos, o sea, en 7 gradualmente, mas há como 7 blocos de diferencia, 7 niveis, como se a propia pirámide estuviese dividida en 7 niveis de fileiras. Mas en medio deses 7 niveis, por veces aparece unha filera máis larga, o sea, máis alta, na realidad, do que a que está encima e a que está en baixo. Con o cual destacan, facen como liñas, como se fose un código de esto de lector de láser. Ben, examinando en que número de fileira estaban esas liñas, este señor, e ninguén máis, porque eso foi ele que se dio conta, coincidían todas elas con números de ternas pitagóricas. O sea, con os números enteros das ternas pitagóricas. O sea, unha forma de nomear as ternas pitagóricas. Esas fileras eran especiais. A pirámide entera estaba como en 7 niveis, pelo tamaño das pedras, más en concreto, si é verdade o que dis, porque eu nunca pude examinar directamente, estarían asociados ás ternas pitagóricas, que de todos modos é importantísimo en Egipto. Vamos a ver que no sarcófago, no chamado sarcófago de Keops, os triángulos que forman as diagonais do sarcófago son precisamente, están en proporción 3, 4, 5. En Egipto se dicía que este triángulo, que é chamado triángulo sagrado egipcio, precisamente, o 3, 4, 5, o 3 correspondía a Osiris, a vertical, o espíritu, o 4 a Isis, a grande materia, grande sabiduría, y o 5 era Horus, que vinculaba, que é a mente. Espíritu, materia y mente, que as une. Aquí hay otro ejemplo de ternas. Vean que, bueno, no puede ser cualquier ángulos muy específicos para que produzcan que números enteros tengan estas propiedades de terna pitagórica. Las ternas pitagóricas son muy importantes, aparecen también las tabuiñas matemáticas de Babilonia. Se encontraron varias tabuiñas matemáticas
E se é o teorema de Pitágoras, sí, o teorema de Pitágoras e moito máis, non só iso. E tamén, se non lembro mal, no papiro matemático, os dois papiros matemáticos de Egipto tamén a ternas pitagóricas. Ben, esta é a Cámara do Rei. As pedras que están cá encima son bastante altas para cima, ten un peso de unas 50 toneladas, son de granito de Asuán, bueno, son todas de granito de Asuán. E este é o famoso sarcófago, o a pila bautismal. Vean que parece que está pulido como un espello. E as junturas é imposible meter ni unha agulla, ni unha faca, no entra, está perfectamente unas pedras sobre otras. Y toda esta sala que vibra musicalmente está ajustado a Fa y esto está ajustado a La. Pues bien, o volumen interior exactamente a mitad do volumen exterior. Ben, aquí está muito pequeno. Está as medidas da Cámara do Rei. Están a ver? As proporcións son 3, 4, 5. O sea, as diagonais, bueno, non a diagonais, unha diagonal dunha das fases, a diagonal do cubo, entre aspas, e uno dos lados, fase 3, 4, 5. É o triángulo egipcio. E agora outra. Isto é moito interesante porque se consideramos a Terra como non como unha esfera, porque non é unha esfera, sino como un elipsoide, e incluímos no seu interior, inscribimos un cubo, precisamente a latitud na cual está a Grande Pirámide se corresponde a dos dois destes lados. O sea, dentro do elipsoide da Terra. E, curiosamente, tamén a Grande Pirámide está exactamente en el meridiano que ten máis terra emergida de toda a Terra. O sea, se trazamos a liña do meridiano por toda a Terra, o que corresponde a máis terra emergida é o da Grande Pirámide. Outra das cousas moito importantes da Grande Pirámide é, a aparição de Pi. Os egipcios se refiriron a Pi de varias maneras. Por exemplo, no papiro de Moscovo aparece arrasado entre un cubo e unha esfera e ten que usar un pi e dá un pi de 3 elevado a 4 dividido 4 elevado a 4, bueno, a inversa, 4 elevado a 4, 3 elevado a 4 e dá 3,16, que é un pi bastante interesante. Mas encontramos textos onde há unha terna de números que non son precisamente esa terna pitagórica e esos números indican en frasoes egipcias indican un valor de pi de 3, 14, 15, 9. O sea, con unha precisao até a desmilésima. Saben que o número racional 355 a dividir 113 é a aproximación racional de pi, bueno, a primeira aproximación racional de pi máis perfecta. Dá unha precisao de 3, si pi é 3, 14, 15, 9, 2, 5, 4 e 3, 14, 15, 9, 2, 5. Si unha precisao moito grande. Mas ese pi, o propio Herodoto menciona que arlasao entre o perímetro, entre a circunferencia entre a circunferencia na cual está, entre o perímetro, arlasado entre o perímetro da base e a altura da Grande Pirámide é pi. O sea que ya o propio Herodoto menciona, repito, arlasado entre o perímetro da base e a altura da pirámide é o número pi. Mas, curiosamente, aproveitando un arlasado que existe de semellanzas entre pi e fi, consiguieron un ángulo, que é o ángulo de 51 graus, 51 minutos, e o ángulo da Grande Pirámide, que precisamente nese ángulo tamén aparece o número fi. Arlasado que existe, bueno, aquí aparece un arlasado, há outra forma de representar que son máis elegantes. Mas, por exemplo, se damos o valor non me gusta esta forma. Arlasado entre a apotegma da pirámide, da cara triangular, da faz triangular
y aproyesado sobre a base, es arlasado de fi. O sea, na grande pirámide arlasado, imaginen o triángulo, dos triángulos das caras y a línea vertical de ese triángulo. Pues bien, ahora esa línea vertical y ahora a su sombra proyectada sobre a base, o sea, sería a mitad de la medida de base, eso es número phi. Entonces consiguieron con ese ángulo y con esa altura y esa medida, una figura donde aparece simultáneamente una cosa con una precisión exacta, o sea, no a un pi exacto ni a un phi exacto. Esos números irracionales y o pi además es trascendental. Entonces consiguieron una forma geométrica donde al mismo tiempo se produce esa correlación, que aparece el número pi y el número phi, o sea, el número de oro y arrasado entre la circunferencia o diámetro, que es algo realmente notorio. Ese ángulo, o ángulo en el cual está feito a grande pirámide, un ángulo maravilloso, pense que estamos, o ángulo exacto, imposible saber, más oscilando entre 51 grados y 50 minutos y 51 grados y 80 minutos, o sea que una variación minúscula, aparecen muchas propiedades geométricas muy interesantes. Y una de ellas es a relación da vesica Piscis. Aquí aparece a vesica Piscis nos elementos de Euclides, que ya se fala deles, y curiosamente este ángulo que forma a vesica Piscis, que es fundamental, ¿no? En la filosofía matemática islámica se asocia a esto a relación de do un y do otro, o sea, do un y do dois. Y curiosamente, o sea, uniendo pelos centros de esta figura, y curiosamente, o triángulo que surge, o ángulo que faz, o ángulo que faz a grande pirámide. Otros dos elementos importantísimos geométricos y de matemática sagrada dentro de la grande pirámide. Bien, aquí está proyectada, o sea, imaginen que esto es a proyección, es como si a altura da pirámide tuviese sido proyectada. O sea, como eso está abatido, no es que sea así. O sea, esto a base, y eso sería o triángulo que forma a línea de base con altura. Pues bien, esta medida da justamente arlasado entre o perímetro y esta medida es exactamente pi. Otro elemento importante de la grande pirámide y que tiene que ver con elementos de carácter ceremoniales es que antes de acceder a ella necesariamente te tienes que o ajoellar o la idea original no era ajoellarse. La idea original es pasar por debajo de unas pedras monolíticas gigantes que hay, mas en realidad lo que tienes que hacer es encorvarte y recuperar a forma circular. Es como decir, antes de entrar, esto mencionado por Blavatsky en la doctrina secreta, antes de entrar ao sagrado, tienes que voltar a ser un círculo. Bueno, las personas que tenemos un volumen importante, como veo, no he tenido problema con los círculos y las circunferencias. Más a lo que se refiere es tocar con los dedos das manos as puntas dos pés, o sea, hacer como un círculo. Y no hay más remedio que hacer esto o semejante o entrar en forma casi ajoellada, más la idea de que se entra en lo sagrado como si fuese retornando a condición inicial primera, a pureza primera, a estado espiritual, ¿no? A estado circular, como si fuésemos un círculo. Aquí se ve muy bien o volumen dos muros da Cámara do Rei e a ubicación do sarcófago de Keops. Y esta grande galería. Qué formidable. Aquí se ve o efecto, o llamado efecto relámpago da grande pirámide, y eso está muy exagerado, más fase como si fuera una estrella de 8 puntas. Se ve aquí, en esta línea, en esta. Y este o día, una foto aérea, o día, y ahora exacta donde se produce este efecto. Y se ve cómo fican iluminadas de esta manera. Y a grande pirámide. A ver, esto do libro, precisamente, este do libro que está en internet, do libro de Enigma das Pirámides,
una representación esquemática fuera de escala, no es tan grande diferencia como aparece acá, da base de la grande pirámide. Más si aumentamos esto, que no soy capaz de... Vean que aquí aparece 90 grados, 00 minutos, 50, creo que son 39 segundos. O sea, un ángulo casi perfecto. Casi perfecto. Y aquí aparece con una diferencia de 2 segundos con respecto a los 90 grados. Después, curiosamente, una de las partes tiene una diferencia de ángulo, vean, 89, 56, 21, o sea, de 4 minutos de diferencia, más son exactamente los 4 minutos que están K, o sea que no es casualidad. Porque el mismo error que se repite, que está acá, teóricamente está acá, o sea, es simétrico, perfectamente simétrico, lo cual, pues también es sospechoso. Y este autor vincula con a divisado decimal do círculo. O sea, que ese ángulo precisamente o que permite a divisado en estructura decimal do círculo. Heródoto da también otra medida que tiene que ver con anterior. ¿Consiguen ver? ¿O está muy pequeño? Dice que a área do triángulo y a área de este cuadrado, vean cómo surge la línea de base, a mitad de la línea de base, bueno, y se prolonga, o que sería toda base entera, haciendo un cuadrado, son iguales. Que también una propiedad muy interesante da pirámide. Y tiene que ver con pi, porque en el fondo esto es lo mismo que a altura y a relación de perímetro entre altura. Hay otra forma de exponer lo mismo, de expor lo mismo. Estos son algunos dos elementos espantosos do que é a grande pirámide, continúa a ser un enigma, una esfinge que nos está a llamar. Es fácil ficar un poco maluco estudiando a pirámide, o sea que comprendo perfectamente a aquellos que fican con obsesión compulsiva, más es que hay elementos que son auténticamente sorprendentes. No vimos, por ejemplo, otro que ha relazado do perímetro da base como una misma medida, o sea, que exactamente un múltiplo, un inverso de des da medida do perímetro da Terra. Y eso no tenía mucho valor porque esas cosas se pueden conseguir manejando un poco los números, más al mismo tiempo a altura da grande pirámide es un inverso decimal, o sea, en proporción decimal, da distancia Terra-Sol. O sea, que a base está a representar como idea o que a Terra y a altura está a representar o Sol. Na realidad o piramidón, que ya no se encontró, se perdió, y que a xave da pirámide, a xave da pirámide sempre é o piramidón, porque unha pirámide sin piramidón ya non é pirámide, mas o piramidón sin o resto da pirámide continúa a ser pirámide. O sea, o piramidón en certo modo é a pedra angular, ¿no? Equivalente a pedra angular de unha bóveda. Da a medida, da os ángulos, da a realidade existencial de unha pirámide. Dentro da cosmoloxía egipcia, ese piramidón representaría o Sol, y más que o Sol, o logo solar. O logo solar sería a deidad que reside no Sol, simbólicamente falando, porque non está no Sol, mas en certo modo o Sol o representa, o Sol é símbolo, y que, digamos, o espíritu da natureza tal y como nos conocemos, y na cuya vontade, amor y sabiduría se move todo aquilo que existe. Porque no fondo as pirámides eran un símbolo do sagrado, unha especie como de ofrenda ao sagrado, un reconocimiento do sagrado. Mas evidentemente nesta representación piramidal da existencia, o máis sagrado concebible para o ser humano sería a imagen do logos platónico. O sea, aquel que é a medida de todas as coisas. E ese é un pouco o sentido verdadeiro da pirámide. A pirámide sería o monumento, o máis importante monumento ao sagrado e quizás a grande pirámide de Keops o máis dos antigos e máis solenes dos monumentos ao sagrado que podamos coñecer. Entón, con isto, disculpen o problema técnico que tivemos con as imagens, mas con isto, pues, termina a exposición da pirámide e se tenéis alguna pregunta, se pode abrir a preguntas.